corda cando baixabas por mundo abaixo, que viñas me ti dicindo: bota carne no pote, Marianiña, bota carne no pote, Mariana, un molete entero cheio de pecado, unha bota de viño chupado. Muller facturada de loita, que che hei de dir eu, muller, se ti es como a terra nosa, e a terra como a ti e a terra como a ti ai la lelo, ai la la la. Deixei você entrar na soia, anche conosco eu credei, Maria que dou a terra e sementava o fé. Maria que dou a terra e sementava o fé. Gioventù vecchia, pronto in volver, dati alla fame, da poder comer. Gioventù vecchia, pronto in volver, dati alla fame, da poder comer. Dati alla fame, da poder comer. Oi, muller, cantas noitiña, e deitaches coa tristura, e o vento frío traía as novatus de amargura. As novatus que amarguran, ai la lelo, ai la la la. Gioventù vecchia, pronto in volver, dati alla fame, da poder comer. Gioventù vecchia. Ti és o milagre da terra, e a terra é un milagre teu. Mistura de mel eterna, de fera e de anxo do céu. Pariches de pé ao fillo, como fan no monte as bestas. Eu sei que volto vencido, para que eu venza ti te deitas. Se eu voltar, que che hei decir? Maldito día e a hora en que vos deixei aquí para percurar vida fora. O inverno da emigración proubounos a primavera. Quen eu era xa non son, e ti non és a que eras. Xa poden os leiros dar colleitas ben abondosas, poden en Madrid falar con palabras ben fermosas, e nunca, nunca nos han pagar a nosa fame doutrora.
Boas tardes, amigos. Benvidos e moitas gracias por estar aquí nun momento moi particular e moi especial. Moi especial porque é a primeira ocasión onde facemos un espectáculo de presentación de algo na nosa propia sede. Por lo tanto, para nós é un doble motivo de orgullo. Estamos estrenando, por decir de algún xeito, para un espectáculo o que son as nosas propias instalacións. É un honor de que vos hayades acercado aquí para estar con nós neste momento. Moitísimas, moitísimas gracias. Este espectáculo que hoxe traemos son un conxunto de bailes que van a ser a clave e a base do que vamos a facer durante todo este verano. E quixemos darlle unha temática especial. Vostedes puderon comprobar, tanto no primeiro como neste segundo vídeo, como agora, aquí, con esta parte anterior, que o baseamos fundamentalmente na emigración galega que tanto levou e que tanto espallou a nosa cultura por o mundo. Queixumer dos Pinos, dende fai anos, o leva feito a súa maneira, levando a música e o folclore a diferentes puntos. E xa dende fai 2 ou 3 anos, veñen dende outros puntos aquí onde anos para poder aprender. Circunstancia que este ano provocou que sexa o ano onde as coreografías nosas e as nosas músicas e bailes máis se haxan interpretado a nivel mundial. Nos grandes teatros de México, a través do gran espectáculo do Centro Galego de México, de Cidade de México, en Argentina, en Buenos Aires, en Córdoba, en Uruguai, en Montevideo, no espectáculo do Centro Galego de Montevideo, en Cuba, varios espectáculos que representaron as nosos bailes, as nosas coreografías, en Venezuela, no Centro Galego de Venezuela. Por eso, quixemos este ano facer algo especial de cara a esa nosa emigración. E facendo o que hoxe é unha emigración e que vemos con ledicia, vemos nos vídeos as caras das fotografías, estas melodías, estas cancións de tantos galegos que tiveron que emigrar e deixar aquí, en moitos casos, as súas familias para poder vivir ou sobrevivir. Algo que desexamos que nunca suceda. Desgraciadamente sigue sucedendo nos tempos de hoxe, pero ojalá deixe de suceder e poidan vir aquí todos eses galegos e disfrutar destas nosa terra, desta Galicia tan querida, para poder disfrutar dos nosos bailes, das nosas músicas e da nosa paisaxe, gastronomía e das nosas xentes. Por as nosas xentes, desas festas que agora vamos a representar nunha praza dun pobo, esta parte, esta terceira parte, onde a Muñira de Santo Amaro, a Xota de Navia de Suarna, a facer un oco moi especial para rematar con unha pandeirada de Ourense, unha peza solo con instrumentos populares, nada de música de gaita, nin de acordeón. Esperemos que disfruten, esperemos que les guste esta segunda parte do espectáculo. Moitísimas gracias por estar hoxe aquí con nosotros.
¡Mochas palmas!